12:52 minutos, retomamos o programa tras la pausa publicitaria. En Bos Aires, o gaiteiro arxentino-galego Santiago Molina ten novo disco en solitario, Historias, co que repasa melodías de tradición celta. Un músico que construiu a súa carreira co pulo das redes sociais e que quere visibilizar e xerar novos espazos para gozar de ritmos como a muiñeira que espertan interese entre a poboación suramericana. Estamos nunha das prazas principais do barrio de Palermo, un dos máis coñecidos de Bos Aires, e como ven, resoa unha gaita galega e a de Santiago Molina, un gaiteiro que leva 22 aos 33 anos especializándose en música celta aquí na capital riopratense e que ademais vende presentar o seu segundo álbum como solista, Historias, ímolo coñecer. A música galega está con Santiago Molina dende o berce. Seu bisabó de Ribadeo era gaiteiro e coa súa boa aprendeu a querer aínda máis o noso folclore. Agora, o seu EP Historia repasa os ritmos celtas que o marcaron. Son canciones que recorren un pouco toda a música que eu hago, desde unha composición mía, pasando tamén por unhas muiñeiras galegas tradicionales e un set de xics irlandeses. Quere impulsar un rexurdir da gaita galega en Bos Aires, máis aló dos seus círculos habituais na colectividade, e asegura que hai interese. A posibilidad que tenemos con internet e os medios digitales para poder hacer muchas, muchas cosas y que mucha gente, no solo de acá, sino de todo el resto del mundo nos conozca. Yo tengo, de hecho, tengo alumnos de Gaita Gallega en Galicia, a través de Skype. As plataformas digitais impulsaron a súa carreira e despois de actuar en Chile, Paraguai ou Costa Rica, agora apunta a Galicia. A música galega que traspasa fronteiras.